Moi boas a todas e a todos. Mira, non estou, pilladesme aquí facendo unha proba porque estou agardando que me cheguen uns auriculares novos, decentes, e mentes está usando estes. E só escoito por un, entón vou facer a proba así sen auriculares. Así que, a medida que vos ides conectando, se me decides como se me escoita, mellor. Mentras agardamos que chegue Manuel Gago. Porque non sei se me escoita ben, mal, con eco ou regular. Pero bueno, nada, mentras agarramos por el, darvos a benvida a todas, a todos, neste outro novo directo de Orgullo Galego, marcado este na campaña que facemos polo Reino de Galiza da man do Departamento de Cultura da Deputación de Coruña. E que ten como resultado este quinto directo no que vamos a falar hoxe sobre os vikingos e outros piratas no Reino de Galiza. E outros corsarios tamén, ademais de piratas, que eso xa aclararemos logo porque hai diferencias. Tamén deixeivos, vou volver a deixar aquí a páxina web, a ver un momentinho. A página web, que é onde estamos subindo todo o contido. Artigos, estamos subindo tamén infografías, os directos estes que logo quedarán subidos en... A ver, un momentinho. Aí, creo que vai chegar agora. Bueno, logo van a quedar subidos en YouTube, en iVoox tamén. E tamén estamos subindo en TikTok algúns vídeos, xa levamos un par deles, un sobre o rei no suevo e outro sobre Vitiza, un rei visigodo en Galiza. Bueno, sabes que vos está desconectando pouco a pouco, así que nada, xente que vos estés conectando, decídeme como se me escoita, porque se me escarallaron os auriculares, só escoito por un, entón non sei se me vai escoitar moi ben ou non. Que máis? Bueno, a charla de hoxe, como sabedes, vamos a falar sobre os vikingos, os piratas e outros corsarios no Reino de Galiza con Manuel Gago, que é xornalista cultural e profesor da Universidade de Compostela. Pero, escoitase ben, non? Vale, perfecto. É que agora, esta semana que ven, non me chegan outros. E vamos a tocar un tema que é moi interesante, que nos tiñamos enfocado primeiro só para os vikingos, pero que logo non se vuela a posibilidad de abrir a outros piratas, outros corsarios, e que vamos a tratar xa. Vamos a ver, voulle dar paso. Moi boas. Moi boas. A ver, escoitasme ben, verdad? É que xusto tiño un incidente agora cos auriculares, só se me escoita por un, e como xusto estou unha semana no que marquei outros, pero ainda non me chegaron, pois pensei que se me escoitaba con eco ou algo. Non, escoitache ben. Bueno, pois, a medida que se vai conectando a xente, nada, vamos a ir comezando. O tema, como decía antes, o tema que tocamos hoxe sobre os vikingos e outros piratas no Reino de Galicia. Ademais, nos deixándonos levar un pouco por toda esta fascinación que hai alrededor dos vikingos, ao principio tocamos, dixemos, bueno, vamos a falar sobre os vikingos, pero logo sí que nos mostraches ti aí un abano porque... o que nas costas galegas, no Reino de Galicia, tamén hai moitísimo máis que os vikingos. E seguramente con moitísima, incluso máis historia ao longo dos séculos, non? Sí, claro, porque, bueno, aí ten en conta que fíxate que os primeiros ataques piratas documentados son de época tardantiga, é dicir, dun pobo xermánico, é dicir, xa, creo que no século V, é dicir, están os primeiros ataques documentados piratas a Galicia, seguro que había moitísimos máis. Que ocurre? Os vikingos, hai como unha especie de diferencia. Dos vikingos sabemos pouco, pero aparecen moito nas pelis, nas series, e de alguna forma estamos moi presentes. En cambio, dos ataques, digamos, por exemplo, posteriores, dos ataques ingleses do século XVI ou dos ataques berberiscos e corsarios do século XVII e XVIII, temos un mollón de información, pero, sin embargo, quedaron totalmente esquecidos. Así que prestamos moito máis atención ao que
tenemos poca información que o que tenemos un mogollón, a pesar de que en ese segundo caso también hay muchas historias humanas. Por eso me gustaba un poco ver esto todo en una secuencia, ¿no? Es decir, los vikingos estuvieron 200 años, digamos, atacando más o menos entre el século IX a mitad de más o menos del século XI, pero que después tuvimos ataques aquí piratas hasta el século XIX, desde Sí, muchísimo sí, antes. Cocal, está bien ver las cosas con un poco de perspectiva, ¿no? Porque nos ayuda a entender todo mejor. Sí, porque yo aparte, cuando empecé a ver o tema dos vikingos y luego se salté o outro, había aí casi un, quer decir, uns eran un período moi concreto de 200 anos, pero logo xa se iba ao século XVI, XVII, XVIII, ou seja, hai un salto, aínda que entendo que entre un período e outro non tiña por que desaparecer, non? Ou seja, Sí, que era piratería máis ou menos hubo sempre. O que pasa é que, fíxate que o mar é como o relato da historia da humanidade. Entón, de alguma forma, no mar nos está contando os grandes sucesos que provocaron a piratería en uns momentos noutros, ¿no? Por exemplo, eso. No mundo tardantigo, por exemplo, sabemos moito por as Illas Británicas, se acuartelan, é dicir, hai todo un mundo pirata do que temos moi pouca referencia, pero ten que ver ca pérdida de poder do Estado Central Romano. Pero despois, digamos, o mundo despois do século 7, 8, durante un tempo, digamos, o mar péchase e a primeiro gran movemento documentado e todo este movemento, digamos, desde os países escandinavos actuais, e dice que empeza a finais do século 8 e dura, pois, ata que eles se cristianizan e cambia a fase e comeza o feudalismo tal como o coñecemos e eles, unha vez que entran nesa dinámica do feudalismo, deixan de facer piratería, a piratería segue, porque sigue habendo piratería musulmana, hasta que tamén é erradicada, hai de repente aí, como entre o século, pues, digamos, entre o século XIII e o século XVI, como unha especie de apertura dos mares. É dicir, en ese momento, digamos, os mares volvense máis seguros, nacen os portos, e fíxate que é a monarquía galega que en alguna forma crea todos os portos. É dicir, E cando os crea? Cando deixa de haber ataques vikingos. É dicir, no século XII, al final, é dicir, os reis galegos promoven digamos, a construción de unha parte de moitas das vilas mariñeiras. Aí cando nace Coruña, cando nace Baiona, cando nacen todas, non? Porque o mar é máis seguro durante ese tempo. Todo eso se dispara ata que os conflictos entre a coroa española e Inglaterra no século XVI, sobre todo a partir de Felipe II, provocan que volvan a hacer, digamos, esa actividad de o mar volvas a volver nun sitio perigoso. ¿Qué acontece? Que era tan rendible, era unha autoestrada tan importante que hoxe en día a veces nos desafía imaginar ver que había un mogollón de barcos comerciando, para arriba, para baixo, parando, e polo medio andábamos piratas. Andaban polo medio do... Ali, porque era todo o mundo medio pirata. Entón, incluso a fronteira entre o que era pirata e non era pirata, bueno, había unha fronteira legal, pero tampouco te creas que nunca foi demasiado clara. Pois un exemplo. Cando Xelmírez construiu a primeira armada da Península Ibérica, o primeiro conxunto de barcos, non? É dicir, fai traer a uns tíos de Pisa, a uns especialistas de Pisa, en Italia, para construir a primeira armada, a Armada Galega, nace aí, non? É unha lástima que non sabemos os nomes dos barcos. Molaría moito saberlos, é dicir, saber cales eran os barcos da Armada Galega. Entón, os fai para combatir os piratas. Pero cando non hai piratas, que lles dicen? Mire, mirade, cando non atacan piratas, ide vos a atacar. Baixade vos digamos, a zona portuguesa, digamos, ocupada polos, ou, digamos, o territorio musulmán, e ide a atacade vos. O sea, e dicir, Claro. as fronteiras entre un mundo e outro, non te creas que eran demasiado claras, nunca o foron. Claro. Vamos a entrar logo sobre iso e retrocedendo a todo que é o período vikingo. Bueno, xa falábamos aí dun período do século 8, século 10, máis ou menos. Eu tiña dúas preguntas e unha é porque nola deixaron un par de persoas estes días, entón xa metimos dentro do guión, e é de como se referían os galegos aos vikingos, os vikingos o que é o Reino de Galicia, e por outra parte, se as interaccións que hubo cos vikingos sempre foron no marco de campañas violentas e saqueo de pillaxe, ou pola contra, isto é un pouco máis amplo, un pouco máis
quer dizer, que moitas veces estudaron as crónicas en termos a perspectiva, se lles ponía sempre como violentos, pero non sempre foi así. Un pouco esas dúas preguntas. Sí, bueno, son preguntas muy interesantes, ¿no? Primero, el propio nombre de los vikingos, porque el nombre de los vikingos es muy curioso, ¿qué significa? Es decir, no llamamos de vikingos, pero un galego del século IX, del siglo X, no les llamaba vikingos. Claro. ¿Qué quiere decir vikingos? Vikingos quiere decir saqueadores, y entonces cuando les echaban que, ellos digamos que iban a hacer vikingi, es decir, les iban a vikingo, a acción de ir de saqueo, ir coger un barco, ir a un lugar, saquear o volver. Eso es vikingar. Es un verbo, ¿no? Entonces, digamos a sí mismos, no se llamaban vikingos, decían que iban vikingar. Que iban vikingar. Sí. Entonces, eso en las suas lenguas, pero para nos, bueno, para los nosos devanceiros, no solo aquí, sino en diferentes partes de Europa, de Europa cristiana, musulmana, tiñan tamaños outros nomes, ¿no? Por exemplo, os musulmáns chamamos de Magius, os paganos, ¿no? E nós tiñamos un nome, a verdade, que bastante bonito, é dicir, eran os lordomanos, os lordimanos, que un trasunto de normano, de normando, pero de xente do norte, ¿no? Pero non está demasiado claro tampouco, é dicir, pero que sí é que ese termo se repite de maneira moi coherente en boa parte das fontes medievais. Se chaman laudemanos, lordimanos, lodimani, sempre o mesmo termo, con pequenas variacións entre sí. ¿No? Entón, eso como eles se chamaban, tiña moi claro que o que significaba. Porque despois, polas fontes posteriores, non se chaman así. Eles tiñan claro o que significaban, xente que viña do norte, que viña, digamos, eran estranxeiros, que viñan de saqueo, y en ese período concreto. Despois aí les van chamar de outra forma. De feito, por exemplo, temos casos de piratas un pouco posteriores, xa le chaman piratas hermanos, xa le chaman piratas... Xa non é o mesmo. É dicir, os vikingos corresponden un pouco a ese período. ¿No? Entón, é como les chaman. E, efectivamente, o que preguntaba esas persoas, é verdade. É dicir, nos... Que ocurre? Nos temos... As fontes que temos para os vikingos, as fontes galegas, que temos son as fontes eclesiásticas. É dicir, son, por un lado, ou as fontes eclesiásticas vinculadas ao mundo real. Pero son fontes redactadas por eclesiásticos. Entón, son fontes que están moi orientadas. Por qué? Por dos motivos. Porque os eclesiásticos son profesionais da religión, esta xente era pagana, pero, segundo, os eclesiásticos son propietarios. Son feudais. Esta xente iba contra eles. Iba contra os propietarios. Entón, temos dúas sumas de dous elementos que fan que a visión dos vikingos esté como moi orientada e moi segmentada. ¿No? Entón, está segmentada en varios sentidos. Está segmentada na forma na que os ven. É dicir, os demonizan, os construen como xente gens cruelísima, chamanlle, ¿no? Xente moi, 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 moi cruel. De feito, eles supervisan moito que as relacións, por exemplo, cando hai contactos cos vikingos, sempre ten que estar un cura presente. ¿No? Entón, eles construen moito ese relato. E todo o que contan na destrucción dos vikingos, por exemplo, prácticamente non falan nunca das vilas, das aldeas, falan dos mosteiros. O que destruen os vikingos son mosteiros e igrexas, según estas crónicas. E dicen, son crónicas que están moi orientadas. ¿Y que sucede? Que cando comparamos, por exemplo, que as fontes vikingas, que falan bastante de Galicia, claro, temos unha película un pouco diferente. Eso non quere dicir que a película vikinga é esa máis objetiva, é tan orientada como outra, pero noutro sentido, ¿no? Pero que nos dá a peli vikinga? Que nos dan as crónicas vikingas? Pois unha maior diversidade. É dicir, os vikingos xa non falan só de saqueo, senón falan tamén de outro tipo de condicións. A parte, hai que imaginarse, fíxate que un tópico que hai é a imaxe do vikingo queimando sitios, ¿no? Saqueando e tal, queimando sitios. Bueno, pode queimar sitios, pero o negocio máis rendible dos vikingos é algo que a xente non ten moi presente, que é o puro negocio da mafia, que é o secuestro. É dicir, de feito, temos bastantes fontes galegas, no mosteiro de Celanova, en mosteiros do norte do Douro, que falan de secuestros. É dicir, de rapazas, de mulleres ou de homes que son secuestrados polos vikingos. Entón, aí onde está a pasta. De feito, sabemos canto cobraba un vikingo por unha reféns. É dicir, por as mulleres secuestradas. E sabemos onde as tiñan secuestradas. Que as tiñan secuestradas nos seus barcos, na praia.
estaban secuestradas allí, ¿no? Entonces sabemos, por ejemplo, hay dos señoras, una nai y una filla, Meitili e Gocina, creo que se llaman, no que sabemos que las pues valen una espada, valen un traje, valen no sé cuántos modios, que era una unidad de medida de sal, o precio de dos mujeres, para los vikingos témolo muy claro, dicen las crónicas galegas. Entonces, donde sacaban moita pasta era aí, era secuestrando xente e facendo que pagar, ou no mercado de escravos, é dicir, collendo xente e levando. Pero era unha parte do seu traballo, porque eles eran, sobre todo, moi oportunistas. Entón, a veces saqueaban, a veces secuestraban, pero outras veces non nos interesaba iso, facían outro tipo de transaccións. Por exemplo, nas crónicas vikingas, temos un relato moi interesante dunha vez que eles chegan van a pasar todo o inverno en Galicia. Entón, eles establecen unha especie de mercado. Eles din que fan un mercado. Entón, hai unha cousa moi divertida ou moi curiosa que nos fala de algo que non nunca aparecería nunha fonte galega, nunha fonte de curas ou aristocrática galega, que é que les fan un mercado e van os paisanos a vender. Van a vender os vikingos. É dicir, van a vender. Entón, os vikingos lle din, oes, o señor ese do castelo de arriba que din que é moi rico e tal, este que tal? E os paisanos lle din, buah, este é un desgraciado, nos le queremos librarnos dela, mas di, non é galego, di na crónica, non é daqui e tal, nos queremos librarnos del, oes, se vos ides a librarvos con el, quedadevos con todo o botín e vos, nos vos dicimos de como facelo. Claro, esto nos desafía, pero eso nunca vai a aparecer nunha crónica galega, esa Claro, historia. claro. É dicir, tampouco sabemos canto de verdad, pero nos fai sospeitar de repente que eses encontros son máis complexos. Eles sempre intentan gañar. A veces gañase as armas, pero si podes gañar sen correr demasiado risco, pois mellor. Por exemplo, tamén temos crónicas en Lugo nas que sabemos que están contratados como mercenarios. Algo que é moi coherente. É dicir, hai contingentes vikingos loitando en Galicia, dentro das guerras civís que había no século X en Galicia, e eles están loitando, é dicir, como mercenarios. Algo que é moi coherente, porque eles tamén moitas veces, en outras partes, sabémoslo por outras partes de Europa, ou por Bizancio, que funcionan como mercenarios, é dicir, un traballo moi moi rendible ser mercenario. Entón, bueno, son eso, ¿no? E como lle chamaban Galicia? Pois pues chamaban de Galiza. Galiza, chamaban de Galiza Lund, Galiza Mar, ou moitas veces Jacobsland, Jacobsland, a terra de Santiago. Hai que tener en conta que Santiago é a referencia a nivel de Europa, para eles é como un panal, é como un panal chamando para eles, é dicir, entonces moitas veces chaman Jacobsland, pero outras veces chaman de Galiza, Galiza Lund, Galiza Mar, chamanlle das dúas formas, non? Pero bueno, é dicir, a referencia a Compostela é como moi importante no seu mundo. Claro, entendo que sabemos logo pois de todos estes movementos nas poboacións galegas cara a zonas altas, cara ao interior e tal, derivado da presenza dos vikingos, sabémolo das propias crónicas galegas, non? Sí, é dicir, aí temos dúas, hai como, digamos, dúas tipos de fonte. A primeira, que está moi ben, é a propia historia compostelana, a historia que manda redactar Selmírez, pois un século e pico despois do gran fluxo de invasións. Pero na época de Selmírez había ataques piratas pero musulmanes, ¿no? Pero el recorda, e entonces explica, fala da Ría de Muros, e falan de que no, en Montelouro, na illa da Creba, en Muros, alí se refuxiaban os piratas, non? Entonces el di que nese tempo, en Galicia, a xente fuxía da costa, ou digamos, ou das partes baixas, e se refuxiaba no monte, non? Entón di unha palabra moi bonita, eles falan de que a xente se refuxia nas espeluncae, é dicir, nas espeluncae. E lees este texto, e se dice, que raio é a espeluncae? Bueno, pois é moi fácil de saber. É dicir, e hoxe en día temos exactamente ese termo, en Galicia o conservamos. Son as espelucas. ¿Sabes o que son as espelucas? No. Pues estás farto de verlas. As espelucas son, ¿sabes cuántos penedos se xuntan e fan como esas coviñas, esos Sí, abrigos? sí, sí, Ali sí, sí. por a tua zona tedes mogollón. E dice que fan eso. Es unha espeluca. Entonces eso aparece en la crónica compostelana de que a xente se iba a vivir a esos lugares. No alto do Ostras. monte, as espeluncas. Entón, no, o que non temos é confirmación arqueolóxica, porque tampouco se buscou. É dicir, nos últimos anos
Sí que hay alguna excavación, Novarbanza, por ejemplo, que tenga parecido cabanas de esa época, pero no sabemos si son estacionales. O que parece ser, que parece que éramos un poco transhumantes. Es decir, que durante el invierno se vivía abaixo, bueno, más o menos preto do mar, nos cultivos, e no verán, no momento no que podían coincidir os ataques vikingos, es decir, a ser que subía arriba o monte, ¿no? Entón, Claro. esto é moi importante, porque en Galicia o territorio foi sempre a nosa maior defensa. Sempre. É dicir, o territorio sempre como, é dicir, os vikingos, eu teño recorrido boa parte das paisaxes vikingas de Europa, que eran autoestradas. É dicir, para un galego, eso era autoestradas. É dicir, les chegaban, collían a antigua vía romana que houbera, non había un problema por ningún sitio. É dicir, todo plano, todo chairo, non? Claro, aquí Galicia é unha fortaleza en sí mesma. Para unha mentalidade, un atacante. Hoxe en día, non, como temos moitas autoestradas, non somos moi conscientes, pero para un tipo de hai mil anos, estou impenetrable. É dicir, hecho de peligros, porque en canto te metes nun sitio, te están observando desde todas partes e ti non ves a ninguén, non? E, de feito, eso se repite na historia galega. É o que lle pasou aos franceses moito tempo despois. Entonces, os galegos alían, se suben ao alto dos montes, refúxanse ali, pensamos que están moi seguros. Vamos, sería moi difícil que os vikingos adentrasen, imagínate, nas zonas altas de Oia, de... Era un marrón, é dicir, está aí arriba, ti non sabías o que te ibas a topar, estabas moi lonxe xa das túas barcas, non había unha vía fácil de comunicación, o terreo era moi trincado, entonces, de unha forma, a paisaxe xogaba como defensa. No marco destas incursións, agora falaremos un pouco máis disto, sí que se sabe que incluso os propios vikingos chegaron ao interior, non? Hai referencias que chegaron ata o propio Cebreiro e de feito, conectando isto, veume agora a mente, hai unha zona, creo que por Chantada, que se chama Campo Ramiro, que ten unha está asociado tamén a todo isto, non? A presenza dos vikingos. Eso muy divertido. Os vikingos, fíjate, antes comentaba o tema das vías romanas. Tenía unha compañeira, Irene García Losquiño, que se foi dando un pouco conta de como, metendo en mapa todas as referencias que tiñamos de mosteiros queimados, igrexas queimadas, deuse conta de que os vikingos desbravábanse, como era lógico, polas antigos camiños, polas vías romanas, que aínda sobrevivían. En ese momento estaban as vías romanas activas. De feito, aparece na documentación, falan das vías antigas e tal. Entonces eles aproveitaron, pues imagínate, pues desde Brigantium, desde a zona do Faro da Coruña, pois pues, pillaban a vía romana, chegaban hasta Sobrado, Curtis, sabemos que queimaron Curtis, seguiron penetrando, e iban penetrando moitos sitios. Entón, digamos, na documentación, por exemplo, se fala como, se non me equivoco, no ataque de 1958, eles superan ou chegan, cando menos, ata os Alpes Equebrarium, que chaman así, que é o Cebreiro, os Alpes. É dicir, para os galegos, o Cebreiro eran os Alpes, as montañas, en latín. Entón, chegaron hasta os Alpes Equebrarium e pasaron dali. De feito, en Terra de Campos, é dicir, xa na zona de Castela, hai unha aldea que se chama Lordomanos. É dicir, que ata ahora era a única evidencia que tiñamos dese tipo de poboamento vikingo no noroeste da península. Vamos a ter novidades en breve, moi interesantes, ademais, pero esas non me toca a min anunciálas. Vai haber alguna novedade interesante. Pero sabemos que les chegan hasta ali, sabemos que se meten polo interior cando poden, sabemos, por exemplo, que destruen San Xoán da Cova, que no río Ulla, ven ali en Vedra, métese por moitos sitios. E o episodio que ti comentas de Chantada é un episodio moi curioso, porque non o temos recollido na documentación da época. Pero aparece en textos posteriores, en textos do século XVII, XVIII, pero aparece como unha tradición oral moi forte, moi forte. E que está asociada a un lugar flipante que hai actualmente baixo en Corro de Belesar, que é Castro Candaz. Castro Candaz é un lugar, é unha fortificación que quedou mergullada baixo en Corro de Belesar e que lle pasa un pouco como Atlántida. É dicir que algunhas veces o ano, cando vais ao nivel do encoro, aparece, emerxe, non? Entón, cando te ibas a Castro Candaz estaba aí abaixo, protexendo o paso do río. Entón, o que conta a lenda é que cando os vikingos chegaron á zona de Chantada, primeiro, o nome de Chantada, según a lenda, ven dos vikingos.
ven porque a xente fixo un seto, unha especie de plantata, unha empalizada de madeira para protexerse do ataque vikingo. E de feito, eles explican o seu nome. Non creo que esa sexa moi real, pero que interesante, o importante é tamén que foron os vikingos no pasado galego como para asociarlos a unha lenda no interior, eh? É dicir, con independencia dos feitos, non? Pero os feitos son moi interesantes, porque parece ser que o que en Castrocandaz era un lugar moi importante, por algún motivo que non sabemos. Eu teño visto documentación na Biblioteca Nacional, que ainda non publiquei, de unhas lendas increíbles, digamos que toda a nobreza do interior de Galicia quería descender de Castrocandaz, de ese lugar. Querían ser descendentes. E en ese lugar, según esas lendas, que están na Biblioteca Nacional, según as propias lendas, din que ese lugar é o lugar no que casaron unha princesa galaica con un xeneral romano. Que é unha cousa moi da fidalguía galega do século XVII, que, se por exemplo, a fidalguía castelá se inventa que veñen de Don Pelayo, do asturiano. Pero os fidalgos galegos non. Os fidalgos galegos se inventa que veñen dos reis suevos ou da reiña Lupa, que lles mola mogollón. No século XVI e XVII, lles mola mogollón descender da reiña Lupa. É dicir, ese é o vínculo xenalóxico de lendario de Galicia. Bueno, eso me voume polas ramas. O caso é de que Castrocandaz era como unha especie de lugar estratégico, que de alguna forma, imagínate que realmente o Miño é unha especie de foso, non? E Castrocandaz era un paso dese foso. Entón os vikingos querían pasar por ese lugar para dominar todo o resto do reino. Entonces ali había dous lugartenientes, dous irmáns, Égica e Gonzalo, algo así, que dixeron, temos que proteger este paso hasta que veña o rei, hasta que chegue o rei Ramiro. Entón os tíos fixeron unha especie de defensa ao salvaxe de Castrocandaz hasta o último supervivinte, é dicir, o último resistente, hasta que o rei conseguiu chegar. E, porque se caía Castrocandaz, caía o reino inteiro. Caía todo o reino, non? Entón, pero todo isto, unha lenda posterior. É dicir, non o temos acreditado documentalmente, e tampouco arqueolóxicamente, de feito, a este punto de que non temos nin idea de cando Castrocandaz. Non o sabemos. Hai a ruína, pero non sabemos de cando é. Pero toda a nobreza galega do interior de Galicia vinculas a ese lugar. Quere vincularse a ese lugar, non sei como dicir. É moi misterioso. Pero bueno, é unha historia alucinante e efectivamente ao lado de Chantada, hai un sitio que se chama Campo Ramiro, que é o sitio no que les din que a batalla. Que pasa? Que según as fontes documentais, non sabemos que Ramiro se enfrenta aos vikingos no primeiro ataque, no ataque do ano 844, de finais de xullo, principios de agosto do ano 844, se enfrenta aos vikingos en Coruña, no Faro Brigantio, non? Non casa moi ben esta historia, pero ainda así alucinante ou elaborada que é. Por o feito de ser moi elaborada, non deixa de ser moi interesante explorar por que existe esa lenda aí. E que falábamos agora destas batallas, o certo é que falábamos este, un exemplo, por exemplo, o de no Faro de Brigantium, pero temos numerosas batallas. Eu tiña aquí anotado, por exemplo, o conde Gonzalo, o bispo Rosendo, que se lle venceu aos vikingos. Ou sea, se quer dicir, a fama que hai deles e que eran grandes batalladores, que sempre gañaban, conquistaban, saqueaban, pero é certo que aquí tiveron, bueno, non sei se dicir o seu talón de Aquiles, porque igual é un pouco usado, pero tiveron enfrentamentos e tiveron numerosas derrotas, e ademais así está documentado. Sí, vamos a ver, é que é moi curioso como afrontamos a historia galega, porque eso tamén é unha cousa que comentamos, de que hai un pouco o mito dos vikingos como tipos invencibles, etcétera, etcétera. Insisto, quero dicir, cando vemos a narrativa galega, non sabemos cantas veces se les atacaron, é dicir, a información que temos é moi precaria. Entón, tamén, parte do que se nos conta ten que ver con victorias, ¿sí? Es decir, no sabemos cuántas derrotas hubo, pero sí más o menos tenemos una relación de cómo sucedieron las cosas no resto de Europa y en reinos más, digamos, más ricos, no reino franco, sabemos un poco cómo funcionó todo eso, los diferentes reinos de Britania. Entonces, la historia que tenemos en Galicia es una historia con bastante de éxito, es decir, en relación a ellos. Es decir, na primeiro ataque, que os colleu desprevidos totalmente, no 844, é dicir, colleu unos totalmente desprevidos, que eran mogollón, é dicir, por o que digan as crónicas.
son reseteados directamente y se desqueman, según las crónicas, 60 barcos directamente al ir. Se desqueman, ellos después continúan hasta Lisboa y vemos que ellos después, cuando avanzan para el sur, van gañando. Pero cuando llegan a Galicia, no. Y esto pasa ellos varias veces. Es decir, que atacan. ¿Y qué sucede en Galicia? No lo sabemos muy bien. Pero sí sabemos que son reseteados en numerosas ocasiones. Sí sabemos que se realiza un sistema defensivo. Eso es único en Europa. Es decir, ese sistema defensivo de amplio espectro, es decir, que fai, en este caso, por ejemplo, os bispos de Santiago, eso es único en Europa de momento. Es decir, ese sistema defensivo. En ese sistema defensivo están, por ejemplo, Lanzada, o está Cedoceita, que está preto de Pontevedra, ou outros puntos, pero había máis puntos. E ademais, sucede unha cousa, temos unha chea de fortificacións na costa galega, pero unha chea, é dicir, moitísimas, que non sabemos moi ben, porque aínda están sin investigar desde o punto de vista arqueolóxico, e non están na documentación, e podan ter que ver con esta presión de piratas. Entonces, a costa galega é unha especie como de búnker. Es decir, de alguna forma. Só en Carnota temos tres fortificacións, dúas delas claramente asociadas a ese período, es decir, por documentación, que é a fortaleza do Pindo e a fortaleza de Canetum, de Canedo, e outra que nos intervimos de Torre dos Mouros, que non é exactamente unha fortaleza, pero que pode corresponder a ese período. Son Carnota, es decir, e de aí tira para adiante, va seguindo todo o litoral. Entón, suma eso, suma o feito de que, por exemplo, que facían moitos vikingos? Os vikingos aliaban con un rei ou cun candidato a rei para destruir a outro, non? Entón, sempre iban xogando un pouco a zorra entre uns e outros, se apoiaban ahora este, apoiaban este, tal. Que ocurre? Que en Galicia o rei tamén é moi difuso. A veces está aquí, pero a veces está en León, a veces está en Oviedo. Aquí vai todo o seu ritmo, e do seu xeito. Entón, non hai a quen apoiar, todos están entre eles enfrentados, pero digamos que o enfrentamento entre eles xa ven de serie en Galicia, entón, internamente, o cual, eles non saben moi ben onde meterse, os nobres que hai, como hai tantos nobres e moi pequenos, tampouco teñen a capacidade de soportar un exército mercenario. Por outro lado, as diferencias dentro de Galicia territoriais son enormes. Claro. É moi complicado. Pasa yo mesmo que os franceses. Es decir, aquí non había maneira de meterlle dente desde un punto de vista como eles, por exemplo, como fixeron en Normandía, como fixeron en no Báltico, como fixeron en Irlanda. Por exemplo, en Irlanda, que se parece un pouco, a estrategia que tiveron en Irlanda foi máis que dominar todo o territorio, iban pouco a pouco, se asentaban nun lugar, facían unha especie de colonia comercial, ganaban territorios, iban picando un con outro. Eso nunca chegaron a facer aquí, aínda que temos evidencias documentais de que eles asentan. Temos evidencias de dous tipos. Temos evidencias de que son os ocupas, é dicir, por exemplo, a Ostrada, que son unhas familias máis poderosas do norte de Galicia, lle ocupan unha granxa en Meirás. Non sei se nesa granxa despois estaría vivindo Franco, pero lle ocupan unha granxa. É dicir, hai un traba que fai unha doazón ou un mosteiro e que eu vos dono esta granxa, pero o problema que ten é que temos ocupas los romanos, que ten os tíos metidos aí dentro, non? E sabemos de outro tío, a partir dun documento de Celanova, que tamén lle ocupan a casa. Entón, é moi curioso eso. Non sabemos moi que pasa aí. É dicir, e despois tamén sabemos que hai un campamento deles, no Ulla. O sabemos por un documento no que van delimitando a zona de Cordeiro, e entonces un dos marcos, digamos, do Couto ou do territorio é o sitio no que estaba a cidade dos Lordomani, que é clarísimamente un campamento. Clarísimamente un campamento. Entonces, que pasa? Que a zona esa do Ulla tuvo unha presión urbanística enorme. Ahora vai salir o primeiro libro que aborda o tema dos campamentos vikingos en Europa, aínda vai sair agora, e de investigación fáltalle moitísimo. Eu teño a sorte de participar nese libro, teño a honra de participar nese libro. É moi difícil localizar as pegadas físicas onde están eles. Tens que ter unha sorte tremenda para localizarlo, non? Entón, pero aínda así o que sabemos é que eles aquí se atopan un territorio terriblemente hostil.
y es una historia de éxito. Entonces, muy curioso, como muchas veces, fíjate, es decir, cuando te colles, si te buscas vikingos en Galicia, te van a aparecer un montón de fotos de, yo qué sé, de la romaría vikinga de Catoira, de otros sitios y tal. Fíjate dun detalle que é flipante, que fala moito de como a veces temos a nosa cabeza e temos o noso imaginario. Nunca vas a ver os galegos de frente. Xa, Sempre son xa, esa... fuxindo, atacando. Cando a nosa historia é ao revés. É dicir, é unha historia de éxito. Hai un momento ultra épico que cando o bispo Rosendo e o conde Gonzalo, que ademais teía ter algún lío grande con eles, destrúen a Gundred. É dicir, Gonzalo mata a Gundred. É dicir, matan ao rei vikingo, reventan as súas naves. Nunca vemos a cara dos galegos. Sempre vemos a eles atacando. E, sin embargo, non temos o relato contrario, que é que realmente nós non sabemos se eles... Ahora podemos falar disso, pero o que é moi curioso é como nós non nos incluímos na historia. Nos entendemos como axentes pasivos nunha historia na que fomos tremendamente activos. É dicir, eles intentaron tomar Santiago varias veces. Un Santiago moito máis pequeno do actual. E non foron capaces. Porque o sistema o que se pode ver agora en algúns sitios, o sistema defensivo de Santiago foi brutal. É dicir, no século XIX, un dos máis avanzados da Europa do momento. É dicir, un sistema con un foso de auga moi complexo, con unhas torres moi determinadas. Eles intentaron tomar Santiago, non foron capaces en un par de ocasiones. E, sin embargo, tomaron moitas cidades europeas. York, moitísimas grandes cidades europeas de ese momento. Entón, ollo, e despois iban para Andalucía, para o Mediterráneo, e facían as de Cristo, lá baixo. Sin embargo, aquí foi todo sempre moito máis controlado e tiveron moitas dificultades para construir unha especie de hexemonía. Sobre todo porque sempre hai moito debate. Había un historiador que decía Emilio González López, que falaba de que eles intentaron asentar aquí. Os vikingos empezaron saqueando, pero no século X comenzaron a preocuparse, a querer ser señores feudais. Comenzaron a querer ser xente con terras e señores, e foi un momento no que toman Normandía e empezan a colonizar moitos lugares, Sicilia, perdón, sí, Sicilia, outros lugares, non? Eles queren ser, os normandos se queren xa convertir nunha especie de pobo e moitos outros. Entón, hai a dúda de se si eles intentaron facer o mesmo en Galicia. Se eles intentaron asentarse en Galicia. Pero era moi difícil. Por eso que che digo, é dicir, porque era un territorio que non era fácil, porque non tiñas a quen destronar. Claro. Claro, porque tú, a quen, como conseguiste o poder en Galicia? Ou vas sitio a sitio, buscando sitio a sitio, ou como consigues? É dicir, si cando chegou o Lancaster no século XIV, tivo que ir porta por porta. Las ciudades, porta por porta, a ver, déxate, non había ninguna soberanía central, todo isto é moi claro, que eso era un reino, pero o rei, bueno, pois prefería moitas veces, se había problemas, iba, pasaba as montañas para o outro lado, é dicir, e estaba ali, entón, non había eso, co cual, pode que lles interesara, porque quedaba no marco do camiño que era o Mediterráneo, era un espacio vizoso, interesante, pero era moi difícil conquistarlo. Se o comparamos con Normandía, con Inglaterra, que é o outro Cheiro, coas zonas de Escocia nas que se sentaron, coa zona de Dublín, que tamén é super fácil de conquistar, eles tuveron unha cidade moi importante en Dublín, é dicir, Dublín foi moi vikingo. Isto non ten nada que ver, é dicir, non ten... Isto é moito máis complicado, en xeral, que o que eran todas as outras zonas de Europa. E xa só empezando, claro, que falábamos pola costa, non? Que a costa ten 50.000 recunchos, moi agreste, o sea, temos que imaginarnos se toda esta historia que hai, por exemplo, da Costa da Morte do século XIX, de afundimentos, levado ao século VIII, IX, X, chegando en barcos, ou seja, eso tería que ser, bueno, incluso a zona de Coruña, nos vemos como é arredor ou se do faro da Torre de Hércules, como é aquela zona, ou seja, sería radicalmente diferente o que é a zona. E logo, sobre isto, eu tiña unha pregunta, porque a min nunca me quedou claro, e é o tema das Torres Oeste, porque hai unha historia coñecida, pero eu lembro de ler, que non profundicei moito máis nela, que din que realmente esas torres, toda esa fortificación non se fixo en concreto polos vikingos, ou seja, é algo máis, digamos, bueno, non unha lenda, pero non foi, digamos que non foi o motivo principal. Eu non sei se iso é certo ou non. Sí, vamos a ver, as Torres do Oeste teñen unha historia absolutamente fascinante.
Primero por algo que la gente no sabe, que era lo que había antes das Torres. Antes das Torres eso era unha illa. Bueno, xa, cando eran as Torres tamén era unha illa, pero máis illa que daquela, non? Agora sabemos dunha cousa moi curiosa que sucedeu alrededor do cambio de era, é dicir, do século I antes de Cristo, un despois de Cristo, que é que na banda sur do río Ulla, non no norte, na banda sur do río Ulla, se estableceron unha especie de pequenas illas que funcionaban como espacios comerciais entre galaicos e romanos. Entonces, as Torres do Oeste, o primeiro que foi unha especie de emporio comercial, é dicir, entre galaicos e romanos, xusto antes da conquista. Pouco antes da conquista. E hai outro máis, río arriba, que se chama o Mercado dos Mouros, que foi excavado hai pouco, e que tamén tuvo que ver con eso, non? Pero as Torres do Oeste teñen que ver con un período xa máis interesante, o que chamamos a Era Compostela. É dicir, as Torres do Oeste se fan as fai Alfonso V, fanse xa a mediados do, máis ou menos, a mediados do século XI. É dicir, xa a maior parte dos ataques vikingos xa remataron cando se construíron as torres. ¿Vale? E se construen por outro motivo, moi interesante. É certo que siguen funcionando, digamos, como sistema de protección para Santiago de Compostela, ¿sí? Pero, e de feito, digamos, a gran fase delas moi bonita é que son a chave e o selo de Galicia. Non, de alguma forma, son tan importantes, tan estratégicas, porque o río Ulla é o lugar de penetración, pero xa se fan no momento no que o reino empieza a cobrar unha importancia internacional e económica moi significativa. Entón, as torres fanse con unha finalidade protectora, pero tamén para regular ese mar que xa se está abrindo e polo que empiezan a chegar moitas mercancías, empezan a chegar e suben cara a Padrón e Pontecesures, que é o gran nudo logístico de redistribución vinculado a Santiago de Compostela e digamos, a porta de entrada do país, que dicen en ese momento. Entonces, as Torres do Oeste teñen que ver con o momento no que o Reino de Galicia se empieza a dotar dun montón de novas estruturas institucionais, defensivas, comerciais, e por eso está moi vinculada. É dicir, non ten tanto que ver co mundo anterior, sino que o primeiro paso de iso que te dicía ao principio de cando Galicia se abre o mar. Cando un momento, pouco despois, vai ser a monarquía que empeza a propiciar que a xente se estableza no litoral, empeza a pescar, empeza a comerciar. Entonces, as Torres do Oeste van nese mundo. É dicir, son importantes porque sigue habendo piratería, porque pode haber ataques no norte de Europa, pero tamén dos musulmáns, pero ten que ver xa con un momento no que o aparato, digamos, do reino se fai máis complexo, e se dota dunha estrutura fiscal máis complexa, de un sistema de control máis grande, de símbolos da monarquía, é dicir, de símbolos da realeza, nos está contando eso. Que pasa? Que sí que o mundo vikingo, me acordo que fun aí 4 anos, tivemos aquí un seminario en Santiago cos principais especialistas internacionais no mundo vikingo, levámonos, por suposto, as Torres do Oeste, porque isto Galicia era moi pouco coñecida neste ámbito, onde que alucinaron, e cando chegaron ali, claro, é como se viran o mundo teórico deles posto na realidade. O sea, o Ulla, o Esteido, o lugar para ter as barcas, non o castelo pechando ese lugar para que os vikingos non vayan ali. É dicir, é como se estuveran vendo todo un modelo teórico aplicado na realidade como poucas veces se pode ver. Que ocorre? Que sabemos eso, que son da última fase dese período, pero é cando o Reino de Galicia entra nun novo período institucional que despois incluso a nivel artístico, cultural, se vai coñecer como Era Compostela, non? O gran poder de Santiago como referente cultural do norte da Península Ibérica. A verdad que este é un período fascinante que eu, xa para concluir poder pasar o todo o tema dos piratas e que dicir que aínda que a historia dos vikingos en liñas xerais é moi coñecida e moi chamativa, pero aquí temos numerosísimas historias, digamos que falta todo por compilalo, non? Por darlle unha, bueno, unha base non, pero por claro, ti falas coa xente, pero hai nesta zona coñecen un pouquiño sobre a presenza dos vikingos, nesta outra zona un pouco, pero digamos darlle unha compilación xeral e poder producir moito máis do que realmente hai, non? A ver, agora temos unha oportunidade. Eu creo que se teñen feito cousas, pero eu son un pouco crítico con moitas veces con moitas das narrativas que se teñen feito hasta o momento sobre este tema dos vikingos. Porque moitas veces ou se deixan levar por entusiasmo
O a veces hay cosas, soy muy sincero con eso, hay cosas que no me gustan nada. La fascinación de la gente por los vikingos. No me gusta nada cuando la gente en las vilas, y aquí deben vivir muchos vikingos porque somos muy loiros, de ellos azuis, y tal. Y dice, mira, vinieron vikingos, pero vos estentos a los de mouros, y no te acordas deles, De eso no hay, de esos no te acordas. Te acordas de los hoyos azuis, Entonces, creo que muchas veces hubo una orientación de las narrativas de los vikingos que les falta, que adolece muchas veces de muchas cosas un poco extrañas. ¿Qué ocurre? Que ahora tenemos oportunidad de construir algo nuevo. ¿Por qué? Porque tenemos nuevas generaciones de investigadores, de historiadores, gente conectada con otras partes de Europa que podense poñer máis en relación moito do coñecemento que temos. Por exemplo, non hai aínda un baleirado en clave galega dos botíns vikingos que se conservan en Escandinavia. Ainda non hubo ninguén que mirase se houve pezas galegas de aí. Non hai, non hubo científicamente. Es decir, y es, hai vías de investigación moi interesantes. Realmente, a arqueoloxía medieval galega, por exemplo, ainda está empezando. Entón, hai momentos moi interesantes. É dicir, agora temos a oportunidade de a partir da ciencia, que a ciencia hoxe en día se pode contar de outra maneira, hai tecnoloxía e hai cousas fascinantes. Temos a oportunidade de poder contar o case desde o principio. É dicir, contar como imos descubrindo ese mundo. Creo que vai dando de sí. É dicir, hai pouco se está excavando un castelo desa época en muy pertiño de Santiago, bueno, como estén escoitando desde ali me van a matar. Me acabo de quedar en blanco co nome do castelo, rayo. O de Ro iba a decir o de Rochaforte, pero entiendo que no tengo Portomeiro, nada. no, o castelo de Portomeiro. Ese leva 2 o 3 campañas, é un castelo desa época, pero é o único castelo, xunto cun castelo en Asturias, excavado desa época en todo o noroeste peninsular. Estamos empezando agora, e además están excavando o castelo, que sigue siendo un misterio el castelo, porque no, son totalmente nuevos, estructuras nuevas, para lo que nos entendemos como un castelo medieval de después. Entonces, tenemos oportunidad de descubrir todo ese mundo. Entonces, yo me gustaría pensar que en el futuro, es decir, la forma, o en el futuro, o en el presente, la forma en la que estamos construyendo eso, va muy de la mano a ciencia, porque la ciencia nos permite contar historias fascinantes sin tirarnos la moto. Claro, Sin tirarnos la moto. ¿No? Y además, en consonancia con el resto de Europa. Es decir, porque esta gente que ven aquí es gente que está no. Es decir, o estos vikingos están en otros lugares de Europa. Y o que a veces vemos aquí, o interpretamos mejor cuando sabemos o que hicieron en Irlanda, en en Escocia, otro sitio, claro. o en Bélgica, o en una Bretaña francesa que estuvieron muchísimo, porque tiene una costa muy parecida a Galega, andar por ahí. Entonces, todo o que fan aquí o podemos interpretar tamén a partir do que outra xente investigaba en outro lugar. E podemos construir algo pois moi divertido, pero ao mesmo tempo moi moi baseado na ciencia. Pois o vallá se poida avanzar, a min viña na cabeza agora que por momentos tamén cando se fala a xente, claro, emociona-se e estaría aquí en base á serie que vemos os vikingos, esta personaxe, Ragnar e tal, e claro, moitas veces sí que pode pecar de caer en xerar ideas do que nós queremos que fose e non do que realmente foi, non? Pero sí que é interesante que agora, pois, amando a ciencia, poidamos coñecer moitísimas máis estas historias, pero agora Estamos chegando a sitios que era impensable hai 10 anos, desde o claro. punto de vista conceptual. E que a arqueoloxía, en os vindeiros anos, ainda haberá máis avances, porque se está traballando en cousas que van a ter fruto nos vindeiros anos. E non é necesario, e, por exemplo, que quero dicir que, a ver, que mola moito, o tema con as series, a mí me gusta moito tamén, é dicir, que hasta eso, non? Pero o fascinante da historia dos vikingos é que é moito máis complexa do que a serie representa, nos permite e nos fai moitas preguntas sobre nós mesmos. Nos pregunta, a mí o que me gusta dos vikingos é o que dicimos antes, de que conta unha historia moi chula sobre nós mesmos, de como nos enfrentamos a un terrible perigo, que a mellor tampouco foi tan blanco e negro, non? Que é máis transaccional, máis de encontro a veces, outras veces non, tampouco hai que ser moi inocente, é dicir, pero é algo que no fondo fala bastante ben
sobre cómo era esa Galicia medieval, si usa para mí. Vamos a avanzar agora un poquinho a tocar un poquinho por enriba todo o tema dos piratas e dos corsarios, que tamén é un tema fascinante que isto daría para outra conversa moi distinta. Pero claro, hoxe non só falamos dos vikingos, non, tamén queremos eso, como digo, falar pois dos corsarios. Sábese que pois que na costa galega houbo presenza de piratas musulmáns, corsarios ingleses e franceses, Hidalgo, que non é tan coñecido, si é coñecida algunha figura, pero non toda a historia que hai alrededor, é a presenza de corsarios galegos. Que nos Sí, podes contar un poquinho disto? bueno, los corsarios galegos é unha historia increíble, increíble, que en gran medida está por contar porque casi todo o mundo que abordou pásalle como a Guerra de Independencia, que o que hai moitos eruditos locais que trataron o que pasou na súa vila, pero nos falta a foto global, non? De eso, non? É dicir, en relación aos corsarios, bueno, hai que dicir, distinguir entre pirata e corsario. Un pirata é un ladrón, un bandido. Un corsario vai polo legal. Es decir, Claro. digamos, cando hai un conflicto entre a coroa e outra potencia, non? Es decir, por exemplo, entre a coroa española e Inglaterra, o corsario era dábaselle unha patente de corso. Es decir, se lle La patente daba de bolsa. unha especie de autorización, de licencia, para abordar barcos desa nacionalidade. Es decir, si a coroa española estaba en enfrentamento con os ingleses, permitíanse atacar barcos ingleses, pero non franceses. Había que ver Claro. de qué barco era para ver qué atacar. Entonces, esto era un negociazo. Los corsarios eran un negociazo, ¿no? Que estamos hablando de que coexisten y todos los puertos galegos van a tener varios corsarios. Y muchas veces a ser que invertía. Es decir, ¿qué tiran sus cartillos que te sobraban? Pues me quedo un barco corsario. Es decir, había siempre un capitán descerebrado que se apuntaba y entonces se armaba ese barco con algunos cañones. O que quisiera, y allí salías, o medio de arriba, a ver quen pasaba por aí abaixo, non? Entón, hai unha cousa moi divertida. Cando hai uns anos se fixo unha draga do porto de Baiona, o porto de Baiona era un porto, o segundo porto de Galicia, e despois da Coruña era o porto máis importante, era unha pasada, porque era a nosa interfaz co Reino de Portugal. Entón, Baiona, entre que tiña unhas condicións de como porto estupendas, era a interfaz. Era unha interfaz fantástica con Portugal e é clave aí para entender a posición estratégica de Baiona, non? Entonces, fíxose unha draga do porto de Baiona, pues, bueno, había que dragar o porto, e se fixo unha prospección arqueolóxica submarina. O que tal saleu de aí abaixo é increíble, porque empezaba a aparecer cerámica chinesa, cerámica dos Países Baixos, alemana, de todo tipo, pero de todo tipo. ¿Y qué era? Dos cosas que les botaban os corsarios de Baiona que iban collendo polo camiño, chegaban ali cos barcos e tal, e estaba a cerámica crebada ou que non se pensaba, e a tiraba arriba. Entonces, saleu unha especie como de museo inteiro de cerámica de medio mundo en Baiona, da actividade dos corsarios que botaban pola borda pois todo o que non les interesaba. Entonces, era un gran negocio no que ademais, digamos, tomaba mantaxe das rías, non? E das rías e das illas, non? É dicir, para eso. Entonces, o mecanismo, hai historias absolutamente pediculeiras. É dicir, por exemplo, por exemplo, nas CIEs pasaron cousas que hoxe en día hasta nos desafían, é dicir, de dos sorprendentes que chega a ver, non? É dicir, por exemplo, hai unha historia que foi a do Fortuna, vale? Que era un barco de Vigo que chamábase, inicialmente chamábase Santa Victoria, pero eles cando puseron yo nome, os nomes dos barcos corsarios molaban moitísimo. É dicir, eran Fortuna, o Audaz, o Intrépido, os barcos galegos, Se intentaban poñer de nomes dese tipo, non? Entonces, ao Santa Victoria rebautizárono como Fortuna. O Santa Victoria tiña un cañón, solo. Tiña os tripulantes e un cañón. Entón, pasou un barco inglés, o Friendship, o Amistad. E pasou en Portugal empezaron a perseguir. Entón, o Friendship tiña 12 cañóns. Tiña 12 cañóns. Bueno, pois os do Fortuna lle foron seguindo, perseguindo con maniobras, disparando con seu cañonciño, e tal, hasta que ao final o capitán Maruri, o que fixo, o capitán Maruri, o que fixo, mandou orde a barbaxe. Ali saltaron eles para dentro, e dicir, tomaron o Friendship un solo cañón, non? É dicir,
frente a un barco superdotado. Y hubo otro amigo que ya no me acuerdo el nombre, en sí, es que fue increíble, también de corsarios galegos, que atacaron también otro barco inglés, si no me equivoco. Entonces, o barco inglés disparó, iban a seguir disparando por el camino, porque estos combates duraban horas, es decir, eran persecución durante horas por medio mar. Entonces dispararon, impactaron o barco. O barco galego se empezó a fundir y el capitán dijo: no, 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 no nos vamos a fundir. Y con que pudieron lanzarse contra el barco inglés, hicieron un abordaje mientras se fundía su propio barco, tomaron un barco inglés, ¿no? Hicieron eso. Hubo solo unas 170 abordajes durante la mitad del siglo actual. Es decir, 170 barcos capturados. Es decir, entonces, este mundo era un mundo. Hoy en día nos resulta muy desafiante entender todo eso que sucede, ¿no? Es decir, para nuestro mundo, porque hay que tener en cuenta que Omar era una autoestrada, es decir, aquí de antes era el paso de toda Europa, es decir, para arriba, para abajo. Entonces, a veces nos resulta muy difícil entender. Por ejemplo, no sé cuál es la fase, en 1717, cuando se resiste el primer ataque, dos piratas berberiscos. Los berberiscos eran mouros. Do norte de África, que estaban en ciudades repúblicas, como Tánger, por ejemplo, ¿no? Entonces, él de repente hay un momento que hay un fugido holandés que se asigna a fabricar barcos capaces de resistir al Atlántico. Entonces, hay un momento en el que ellos consiguen pasar al Atlántico. Empiezan a subir. Y además saben que van subiendo y los portugueses van avisando a los galegos de que van subiendo. Pero que eso pasaba al revés también. Que es algo, por ejemplo, los galegos avisábamos os musulmáns cando chegaban vikingos. Eso sempre nos resulta desafiante, pero témolo documentado. É dicir, como os nobres galegos avisaban os musulmáns de Córdoba cando os vikingos aparecían na costa galega. Esto todo nos desafía na cabeza, non? Entonces, volvemos a 1717. Temos a 11 barcos berberiscos de piratas berberiscos nas Illas Cíes. Os tíos chegan ás Cíes e non atacan. Quedan salir, quedan ali. Quizás calibrando, estudando a costa, indo misións, pero xenerando un estado de pánico. Pero ao mesmo tempo, tamén deu posibilidade de que as forzas galegas se prepararan, non? Entonces, cando empezaron os combates na ría de Vigo, que empezaron atacando Vigo, non foron capaces de atacar Vigo, despois intentaron Redondela, se non me equivoco, Chapela, eles non foron capaces. Claro, están ali os 11 barcos por medio da ría e polo medio entra un mercante de Brasil con cargamento de azúcar que anda polo medio, entonces os piratas berbericos dicen: ah, mira que ben, van a atacar o mercante. Entonces van os galegos, van a proteger o mercante brasileiro que acaba de entrar na ría, que o tío nin se debía saber, nin esa xente non debía saber que estaban os piratas no medio, e van a protexerlos no medio do follón. Entón, hoxe en día tendemos a ver as cousas como unha película, ¿no? Están os piratas aí, están os outros aí, pero o mundo estaba tremendamente mesturado. Y na Galicia de época todo tremendamente mesturado, ¿no? Y hay una historia flipante que es muy poco conocida. Yo tengo ganas un día de escribir, bueno, escribir en breve con Devagar. Pero claro, los piratas acaban consiguiendo una cosa en Galicia. Los piratas berberiscos eran horrorosos, porque aparte se robaban, levaban mucha gente, levaban para allá y había que rescatarlos, había que montarnos una especie de confrarías para recaudar pasta para poder rescatar presos que estaban en Argel o unas diferentes ciudades de Estado, ciudad de República del Norte de África. A presión era tan grande que hubo un momento que los galegos, a mitad de siglo XVII, presionaban al rey porque el rey no le hacía ni caso, es decir, no acuartelaba, no defendía el litoral. Esa va a ser una demanda continua del Reino de Galicia ante los reyes, de que no están protegiendo el litoral. Y con palabras muy duras muchas veces, el rey. Porque hoy en día tampoco te las imaginas. Pero yo digo cosas muy duras. Entonces, hay un momento que un grupo de diplomáticos galegos en Madrid, entre ellos está el conde de Gondomar y está otra gente, consiguen taladrar la cabeza al rey con un motivo. Porque ellos querían que Galicia fuera protegida en el litoral, pero querían un voto en Cortes para Galicia, que fuera retirada a finales del siglo XIV. Entonces, dijeron: esta no está. Esta no está. Entonces, decía: mira, tens que proteger o tens que darnos o voto en Cortes e tens que proteger a costa. Entón, o rei era moi renuente a darlle o voto en Cortes e ao mesmo tempo tamén era renuente a proteger
a costa de destinar recursos. Entonces dijeron, mira, nos das o voto en Cortes a cambio de que nos paguemos unha armada. Entonces hay un momento, el rey dice, bueno, así sí, que no me cuesta cartos, así sí. Entonces, ellos consiguen o voto en Cortes para Galicia, todo este grupo de diplomáticos, no solo eso, a partir de ese momento el reino de Galicia empieza a financiar a su propio ejército. Cosa que el rey llevaba negando muchísimo tiempo. Una armada de 5 barcos, que se empiezan a construir y que solo podía estar dirigida en todas sus oficialidades por galegos. Es decir, y ellos tenían esa idea después. Esa armada después acabó con Rosario de Aurora, pero él eso consiguió gracias a sus piratas, con lo cual, o mundo de los piratas es flipante, porque nos crea, nos fala de todo, de todo un montón de relaciones, tensiones, de xogos de poder. Temos, por exemplo, algunhas historias, como temos unha relación moi detallada dos piratas, por exemplo, hai un momento no que, se non me equivoco, Bueu entra en histeria colectiva. Está todo Bueu escoitando un sermón dun cura, un neno se despista e di que veñen turcos, que veñen turcos, e de repente a xente se asusta tanto porque pasara despois do de Cangas, que de repente o cura queda só, dando un sermón, é dicir, escapa toda a vila, ¿no? Era mentira. Pero había unha psicose tremenda. Entonces, o que nos permite o mundo dos piratas berberiscos, por exemplo, é que temos moitos lazos. Temos os frades de Oia a cañonazos contra... Os frades de Oia convertiron o mosteiro nunha fortaleza. E rexeitaron a cañonazos os piratas, non? Temos unhas historias increíbles de iso. Isto sobre os berberiscos, sobre todo asociado ao que é a zona do Morrazo, pero bueno, que vai moito máis alá deste lugar. A min hai algo que me sorprendeu moitísimo, que flipei, e é sobre o tema este da presenza de exvotos que había ofrecidos polas tripulacións, pois eso, algún santo ou algunha virxe, para a súa intervención bueno, eso, en algún encontro con piratas. Non sei se os podes falar un poquinho desto, porque é un tema que me sorprendeu, que claro, que entendo que eso danos moitísima información, non? Claro, porque nos exvotos o que nos permiten de alguna forma acceder a unha especie de fotografías de das cousas que sucederon, non? Entón, hai varios exvotos en Galicia conservados que o que fan é nunha pintura como describir todo o que sucedeu nun ataque berberisco en diferentes momentos, non? Entón, por exemplo, eu expuse en dous deles na exposición Galicia un relato no mundo e son visións privilexiadas, de cierto momento, ¿no? Hai un moi moi chulo que ven de Muros, que era un barco que era o barco La María, ¿no? Que foi perseguido polos piratas. Entón, no exvoto vense todas as escenas de persecución do barco polos piratas, o que pasa ca población, os faros, como se refuxian, e vai todo contado abaixo. E hai outro en Arteixo, na Pastoriza, moi chulo, no que se ven como os piratas atacaron un barco inglés, os piratas berberiscos, os ingleses conseguiron rexeitalos, o barco berberisco afundiuse, quedaron eles flotando no medio do mar. Entonces vense uns señores turcos, uns mouros, con turbantes flotando no medio do mar galego, e unha barca vindo a recollelos, unha barca galega. Que os Ostras. podían darlle un remazo de deixalos ali mismo, de decir, porque en ese contexto, pero sin embargo recolleron. Entón son historias humanas que de repente, gracias a estes esvotos, que son dun arte moi moi popular, é dicir, son un arte moi básica, pero nos permiten de repente achegarnos a historias humanas dunha maneira privilexiada, que ademais non poderíamos velas de outra maneira, non? Eu volía que, bueno, que por todos estes buques corsarios, estas batallas, non? Que eso, falaban da zona de Vigo, a Coruña, que eran das bases máis temidas de toda Europa. Eu non sei como se veía todo isto. Claro, tendo en conta que o Atlántico era unha autopista, a costa galega estaba nunha zona moi privilexiada, pero como se se falaba Bueno, disto noutros sitios de Europa, non? Vigo, Coruña, pero Ribadeo, Viveiro, Malpica, Pobra do Carabiñal, non sei se en Ribeira chegou a ver, Muros,
moitos, moitísimos. Corcubión, había un dos meus preferidos, que era o Capitán Agramunt, que hai varias casas en Corcubión que son casas de corsarios. É dicir, se conservan as casas, casas preciosas, ademais, e son casas de corsarios, pois, entre o século XVIII e principios do XIX. Moitas delas con que aínda se conservan a tradición oral, un pouco as aventuras dos señores. Por exemplo, Agramunt, se non me equivoco, Agramunt pasaba despois de vello todas as tardes fumando cunha pipa de marfil. É dicir, a xente recorda unha especie de pipa labrada, que sabe yo onde colleu. É dicir, fumando todas as tardes, botando unha man a xente e tal, porque eran tamén xente bastante respetada no seu territorio. Entón, o gran risco estaba moitas veces para as armadas, digamos, dos países en conflicto, o gran risco estaba moitas veces en non tanto, digamos, na morte das tripulacións, sino na captura dos cargamentos, non? Era un enorme negocio. Pero que pasa? Que realmente movíase tanto diñeiro no tráfico comercial que os armadores ingleses ou franceses arriscábanse a facelo, non? É dicir, había moito diñeiro, é dicir, no tránsito comercial entre o norte de Europa e o Mediterráneo e África. Entón, máis ou menos, todo o mundo asumía que eso podía suceder. E outras veces estaban eles aquí, é dicir, baixaban aquí os corsarios e tamén operaban neste tal. O que pasa é que o corsario, xeralmente, sempre lle gusta moverse non demasiado lonxe do seu porto base. É Claro. dicir, porque, ao fin e ao cabo, a súa actividade é como moi comercial. É dicir, todos chegaban co cargamento, e o cargamento era... Había un funcionario real, medías inventariadas de todo o que entraba, e se facían as partillas de todas as partes. Non iban aí a tortuga, é dicir, iban a un... Era como se si tras un cargamento, pero apresado, digamos, desta outra maneira, non? Entón, digamos, xogábase moito con eso, e hai un momento no que... Pero eso o sucedía en toda Europa. Que pasa? Que en Galicia había moitos, porque era a zona de tránsito. Es decir, en Irlanda non había tanto corsario, un poquinho, porque ali só pasaba xente que iba para ali. É dicir, pero, por exemplo, e tamén entre os Países Baixos e Inglaterra, bueno, pois había, pero non había tanto no canal. Pero aquí era un sitio estupendo para facer o corsario. Preguntan por aquí, e xa aproveito eso, que estamos no final, si alguna persoa ten alguna pregunta que deixe no chat, se hai algún libro documental ou algún lugar, eso, alguna reseña, onde profundizar máis sobre piratas e cosarios galegos. É o que decía antes. Vamos a ver, pásanos como na Guerra de Independencia. Que todo o que temos é como moi viejuno. É dicir, hai moi poucos libros que aborden isto desde unha perspectiva galega. Hai moitos traballos pequenos en prensa, feitos por eruditos locais, historiadores locais, en revistas dispersas, pero eu, igual me estou confundindo e mellor hai algún libro que me está escapando. Pero eu creo que aínda non hai un bo libro alrededor do corsarismo galego do século XVIII e principios do XIX, que de alguna forma reflicta o fenómeno e os seus componentes humanos que foron moi interesantes. Está en información moi, moi, moi dispersa. Comentan por aquí tamén, claro, sobre o tema dos piratas, sobre Benito Soto, pero claro, Benito Soto é o que falábamos antes, era un pirata, non era un corsario, xa, a fama que Claro. tiña él era distinto, pero sin embargo é unha persoa que pasou a historia que é moi coñecida, pero que non hai, digamos, corsarios concretos ou que se saiba tan detidamente como é con Benito Soto, non? Sí, es decir, Benito Soto é un pirata, era un elemento de moito cuidado, pero un tipo moi agresivo, moi, moi sanguinario, sendo un rapaz, porque él creo que, non sei se tiña 27 anos ou algo así, ou 25, cando, digamos, se apodera do barco brasileiro, a partir do cal vai facendo as diferentes tropelías, no norte de África, no que vai facendo a partir de aí todas as tropelías que vai das falcatruadas que vai facer, hasta que detido e executado, ¿no? Eu menos digamos coñecido, pero hai moitos outros. Eu estou traballando con un tío que é flipante, que é un capitán galego que foi a veces corsario e a veces non, que era un home que levaba propaganda
Dice, un hombre que a altura de 1789, durante la Revolución Francesa, llevaba propaganda republicana francesa a América, de extranjeros. Entonces, Ostras. tenemos los informes policiales que saben que este tío trafica, no trafica con tabaco, bueno, también traficaba lo que podía, pero este tío estaba especializado en llevar propaganda de la Revolución Francesa. Entonces, fala moito dos portos galegos e a súa relación con outros sitios, non? E levaba a México e era de todo tipo. Por exemplo, creo que unha vez levou estampas de cando guillotinaron ao rei de Francia, non? A Luis XVI. Foron capturadas en digamos, en México, non? Hai ese tipo, hai... O no mundo dos corsarios galegos é un mundo do que temos bastantes datos, que hai moita lenda, pero sobre todo que falta de alguna forma poñelo por escrito e contala ben. Pero temos, como digo, Claro. historias increíbles ao longo de todo, e aparte de xente ir movéndose por todo o mundo e protagonizando cousas bastante increíbles, ¿no? E A como, por veces, exemplo, hai unha sí. historia, esta historia es de piratas, hai unha historia moi colateral, pero que é moi interesante, que conta unha novelista irlandesa, Morgan Llewellyn, que fala da gran pirata irlandesa de Grace O'Malley, do século XVI, que é unha pirata que estaba no sur de Irlanda, ¿no? E o barco dela, en teoría, era da Coruña. Sempre, claro, é católica en Irlanda, no momento no que están enfrentados contra os ingleses, eles viñen moito a Coruña, son unhas conexións moi interesantes, que eso que di Morgan Llewellyn, non sei se si é certo, teria que investigalo máis, ¿no? Pero tampouco me estallaría nada, porque, bueno, por outros datos que hai por aí, de que había ese tipo de conexións. Entonces, o mar era un espacio de liberdade en moitos sentidos. Y ya para rematar, claro, porque todo esto que está por investigar está, que decían por aquí, si está concentrado, es decir, pues imagínate, no archivo del Reino de Galicia o dónde, es decir, de dónde se saca toda esta información. Moitísimos sitios. Es decir, desde no Arquivo do Reino hai bastantes cousas, pero despois nos arquivos locais, e despois hai moitísimas cousas en Simancas, en no Arquivo Xeral de Simancas, en no arquivo, nos arquivos do Exército de Madrid, é dicir, do Museo Naval de Madrid. A partir do século XVIII, é dicir, todo isto do Corso está moi regulado pola coroa, non? Entonces, hai moita información porque se produciu moito, e moito está en nos fondos históricos, eso, ou que tenga coroa lá, ou que está no Arquivo do Reino, ou en algún outro sitio, pero sobre todo por aí. Pero hai moitas cousas desas por descubrir. Eu ainda outro día vi no Arquivo do Reino unha historia increíble da época da Guerra de Independencia dun bandido galego que digamos que o tipo andaba polo mar. Era un bandido que andaba, e falan do mar, falan de que van entre Corrubedo, Ons, a praia de Melide, saltan para Sanxenxo, como que nos vamos en autobús de un sitio para outro, pero para eles a idea do mar non teña nada que ver con nós. É dicir, o mar, históricamente en Galicia, non é un foso, é un lugar de comunicación. É un espacio de encontro. Sí. Pois con esto poñemos fin, xa levamos unha hora e 10, que é un pouco así que faláramos. A verdade que é un tema que me dá a impresión que pasamos moi por enriba, pero claro, necesitaríamos horas para falar sobre isto, pero eu creo que lle poda chegar ideas a xente tamén para que eles poidan investigar e ler un pouco máis tamén pola súa conta. Nada, agradecerte que estiveras connosco novamente, ademais tocando un tema que é moito máis bueno, sí, eu creo que sí, máis distendido porque estábamos últimamente falando que son temas moi interesantes, porque claro, son moito máis académicos, digamos, as revoltas irmandiñas, as raíñas galegas o século X, e hoxe, digamos, que tamén nos deu un pouco de un espazo, nos abriu unha fiestra para tocar pois un tema moi interesante, que a xente, eu creo que lle xerou moito de interese, tiñamos moitísima xente conectada. Dun xeito máis didáctico, así máis, eu creo que máis devagar, non máis, eu creo que un tema que, digamos que, non sei como dicilo, pero que tamén é moi académico, pero non tan A ver, académico.
Podríamos hacerlo muy académico, pero hacer algo muy académico a las 8:30 de la tarde parece casi una falta de respeto a audiencia. Nada, muy Quiero bien, muy decir, bien. podemos hacer las cosas muy académicas, eso es un académico, pero ahora mismo no estoy en academia, estamos haciendo divulgación. Entonces, Claro. trata de que lo pasemos todos bien. Es decir, Pues de sí. que, y creo que podemos intentar contar cosas interesantes sin la necesidad de hacer un esconxuro o una queimada, ¿no? Quiero decir, Pues sí. eu agradezo moito o traballo que faz, porque por sacar as cousas moitas veces da academia, precisamente, ou a axudar a que os especialistas moitas veces teñan que aprender a falar para un público xeral que non están acostumados. Entón, é moi importante que fagamos isto, que fagamos, porque isto é máis de, e isto é transferencia de coñecemento. Entón, No se agradezo pregunta. moito que o fagas e que teñas esta campaña e que podamos chegar a máis xente. Pero eu teño claro, pola miña conta, que ás 8:30 da tarde non lle solto un tixolo teórico a ninguén, nin a miña muller, nin a miña familia, nin e menos a audiencia que non coñezo. Claro. No, Aí no se tamén teño eso. preparábamos. Eu comentaba yo a Carlos Barros e a outra xente que o que buscábamos con esta campaña era complementar os formatos académicos, pero directamente traendo a Twitch, traendo a YouTube, traendo a iVoox, e buscar todo este formato pois tan máis ou menos, eu creo que máis académico, habitualmente pois formámonos sobre o reino nos en foros, en congresos, en grandes conferencias, pero tamén pois achegalo pois por outra vía máis de non de andar por casa porque parece que é un pouco máis expectivo, pero que eu creo que pode servir para a xente, pois, para introducirse no tema e a partir de aí, pois, poder documentarse máis e formarse un poquinho máis. Entón, nada, agradecerte a túa presenza novamente. Pues nada, para mí es un placer estar con vos. Graciñas. Chao. Chao. Bueno, ves o que estabas comentando aí, sí, a verdad que moi, moi divertido. Comentábano antes por arriba, polo chat, que por a súa forma de transmitir, que sempre, parece que sempre está feliz e ten un xeito de transmitir que bueno, que engancha. Eu creo que engancha moitísimo e que dá gusto poder escoitalo. Nós temos outra conversa con él na nosa canle de YouTube, podes buscala poñendo en Google ou en YouTube, Orgullo Galego Manuel Gago, e temos outra conversa con ela, que falamos sobre distintas temas, sobre o seu libro sobre o nudismo en Galiza, pero tamén sobre outros moitos temas. Introducimos un poquinho no tema dos vikingos, que é moi interesante. Nada, para rematar, agradecervos que estiverades outro día máis aquí connosco, este é o quinto directo desta campaña do Reino. Vedes que teño por aquí, pola pantalla unha ligazón que é reino.orgullogalego.gal, que é onde estamos concentrando pois todos estes directos, estamos concentrando infografías, tamén artigos sobre distintos temas, falamos as raíñas galegas do século X, as revoltas irmandiñas, bueno, moitísimos outros temas que estamos subindo todos aí, mudamos un artigo sobre o reino suevo tamén. Eu vos recomendo que visitedes porque é parte deste proxecto que facemos a man do Departamento de Cultura da Deputación da Coruña, e que vai a continuar. Nos próximos días vamos a seguir sacando novos vídeos en TikTok, vídeos didácticos en menos un minuto, vamos a sacar tamén infografías. O xoves, a semana que ven, temos outro novo directo aquí ás 8:30 con unha persoa que para min é un referente absoluto da historia medieval, que é Anselmo López Carreira. Vamos a falar con el. El xa estivera o ano pasado falando sobre o reino medieval de Galiza. Vamos a falar con el, pois, tamén un poquinho máis cuestións concretas ao reino medieval, pero tamén de por que desapareceu o reino de Galiza na historiografía española, porque desapareceu ou porque figura casi como unha anécdota. A semana seguinte desa teremos tamén aquí a Francisco Rodríguez para falar sobre o reino galego do século X ao XV, sobre as distintas revoltas que houbo. E vamos a falar tamén sobre o ciclo artúrico, os escudos galegos. Bueno, temos temas aínda moitísimos para tocar. Entón, non sei, bueno, eu agardo que vos gusta, eu creo que foi hoxe un tema moi interesante. Tamén, eso, agradecer a súa raíz que nos fixestes, que teño aquí, a ver se
a Rincón de Daniel e a Saíra Linde, chegamos e superamos as máis de 40 persoas. E nada, dicir que esta conversa vai quedar subida en YouTube mañá, seguídenos en YouTube, vai quedar aí subida e vai quedar tamén na nosa canle de iVoox. Temos aí un perfil novo onde estamos subindo estas conversas, estamos subindo outras tamén. Entón, nada, nada máis, agradecervos, visitade tamén a nosa páxina web orgullogalego.gal, temos aí bastantes artigos, xa outras temáticas, temos a tenda online, temos un apartado de suscripcións, nada máis, eso, agradecervos, vémonos o vindeiro xoves ás 8:30 con Anselmo López Carreira para falar sobre a presenza do Reino de Galiza na historiografía española. Nada máis, e falamos. Chao.